Novo éxito do xantar de confraternidade de Porto do Son. 750 veciños acudiron a esta cita na que se homenaxeou os maiores e nesta ocasión houbo unha protagonista especial, Manuela Caamaño. Xa é tradición e un ano máis non se faltou a esta cita especial en Porto do Son. O xantar de confraternidade foi todo un éxito logo de cubrirse as 750 prazas que había para participar nesta festa dos maiores. O rexedor local, Luis Oujo, agradeceu a presenza de todos os veciños nesta 23ª edición desta cita tan agardada. Este é un encontro que se converteu xa en tradición no noso concello e que cada ano é máis especial. Cada edición é distinta a anterior, é única, está chea de emoción, e iso é porque cada un de vós traedes as vosas historias para compartir sempre con nós. Hoxe, 1 de maio, temos que deixar a un lado as presas que nos acompañan día a día, para pararnos a vivir da mellor maneira que existe, e a mellor maneira que existe é gozando da compañía e aprendendo das historias sempre dos nosos maiores. Afirmou que non se trata dun acto máis, senón que un recoñecemento sinceiro a todo o que fixeron os maiores ao longo da súa vida. E a todas as ensinanzas que compartistes con nós. O que somos hoxe, a nosa maneira de vivir, de actuar, de pensar e incluso de falar leva o voso selo. Sodes unha parte fundamental da nosa sociedade, da nosa historia, do noso pasado, do noso presente e, como non, tamén do noso futuro. E a mellor herdanza que nos podedes deixar son os vosos valores, o respeto, a solidaridade, a generosidade. E isto só se fai dunha maneira, estando sempre todos xuntos. Polo que destaca que con esta celebración especial amósase a gratitude do Concello cara a quen o converteu no que é na actualidade. Sin excepción, o que se nos ocurre que é o mellor momento para darvos as gracias personalmente. Gracias por compartir este día connosco. Gracias por deixarnos aprender tanto e tamén de vós. Queremos dar as gracias tamén ás persoas que fan posible este acto. Detrás deste acto hai un gran traballo no que están implicadas moita xente, moitas persoas, das que me sinto tremendamente orgulloso. Grazas ás persoas que fixeron posible este evento. Sinalou que todas as historias son valiosas e todas as persoas importantes. Gracias de corazón a todos por vir. Queremos dicir que desde o Concello seguiremos traballando para que teñades sempre os espacios de encontro, de cuidado e de respeto. Agardo, queridos amigos e amigas, e veciños e veciñas, que bailedes, que faledes, que brindedes, que cantedes, e, en definitiva, que o pasedes en grande. Porque é o que merecedes, e porque esta xuntanza é unha celebración de vida. Que nunca nos falte este día, e que poidamos seguir disfrutando moitos anos máis desta xuntanza de confraternidade. Foi unha xornada de homenaxes, unha especial para Manuela Caamaño, ata aí ben pouco a presidenta do Club de Xubilados do municipio, que ven de ceder o seu posto despois de moitos anos de dedicación. Un pilar fundamental durante moitísimos anos, que me axudou, que colaborou comigo, que cando tiña unha dúda sempre lle preguntaba, sempre me daba bons consellos, que fixo non só como presidenta do Club de Xubilados, senón en casi todas as actividades, todas as actividades que se celebraban en Porto do Son, levan o sello da señora Manuela. Aí estaba eu. Aí estaba a señora Manuela. E agora estou aquí outra vez. Efectivamente. Bueno, pois ela decideu, por voluntad propia, por deixar un pouquiño paso a outra xente. E agora a entidade estará encabezada por Antonio Jucosa e Fernando Ravelo. Eles foron os encargados de entregarlle un agasallo a Manuela. Antes de sentarse na mesa e disfrutar da comida, interveu o xerente do Consorcio Galego de Igualdade e Benestar, Perfecto Rodríguez. Recoñecer a vosa labor é un acto non só de disfrutar, de pasalo ben, senón tamén de agradecemento á labor e a todo o traballo que levades feito en toda a vosa vida, que fan que a sociedade de hoxe sexa mellor. O menú elaborado por Chicolino contou con camaróns, cigalas, merluza en salsa verde e carne. Tras o xantar, foi a quenda do baile amenizado por Geno DJ.